necesario. Bien, bueno, traemos esta moción a pleno que es relativa a las actuaciones que deben impulsar los gobiernos galego y central pues para mitigar o impacto do medre disparado de inflación en la sociedad en la economía galegas. Ben, Galiza, a súa economía e a súa sociedade sofre a agudización dunha suba de prezos sen precedentes nas últimas tres décadas e que, aínda que agravada pola guerra de Ucraína e o impacto na comercialización do gas ou do cereal, xa se viña producindo durante o ano 2021 e os primeiros meses do 22. A inflación é un fenómeno económico que se manifesta no incremento global do prezo dos bens e servizos dun país. Isto provoca unha perda xeralizada de poder de compra de diñeiro no tempo. Por tal motivo, coñece como imposto dos pobres, porque cos mesmos cartos podemos enfrontar pois menos pagamentos e isto perxudica especialmente as persoas máis vulnerables e con menos recursos. E, polo tanto, é un problema económico e social de primeira orde. A tasa de inflación interanual en Galiza no pasado mes de marzo foi do 10,5%, outro mes máis supera a registrada no conxunto do Estado, o 9,8%. Isto quere decir que en febreiro de 2022 as galegas e os galegos éramos un 10% máis pobres que o ano anterior. Así, por exemplo, a electricidade subiu no Estado español un 115,5% no mes de febreiro con respecto ao mes de febreiro do ano pasado. O diésel subiu pois un 29% e a gasolina un 25,9% con respecto a febreiro do ano pasado. A bombona de butano nunca costou tanto, pasou dos 13,3 hai un ano a 18,63 agora, un 40% máis cara. Porén, non subiu só a enerxía, tamén o fixeron os alugueiros ou algo tan básico como a como os alimentos. Segundo a FAO, o precio dos alimentos a nivel mundial está no seu nivel máis alto dos últimos 60 anos. A suba generalizada de prezos que estamos a vivir non está provocada por unha única causa. Son varios os elementos que están a provocar esta situación. A guerra agrava, mas a situación xa viña de antes e a pandemia tampouco explica todo. Vivimos, ademais, un contexto de escaseza de materias primas, problemas de suministros a nivel mundial e perda do control público sobre os sectores claves como a enerxía. O máis importante é que a suba de precios está condicionada por decisións políticas que poden empeorar ou aliviar os seus efectos. Polo tanto, hai marxe para actuar e evitar que as maiorías sociais paguen esta crise, mentre as grandes empresas, como as da banca ou as eléctricas, multiplican os beneficios. E os productores, por exemplo, do sector primario, quedan totalmente desamparados. En octubre de 2021, a Rede Galega contra a Pobreza facía público o seu informe anual respecto de 2020 e sinalaba como xa entón 694.367 persoas, o 25,7% da poboación galega, estaba en risco de pobreza ou exclusión social. Estes datos aínda non reflicten o impacto total da pandemia, polo que a situación que estamos a vivir van a empeoralos. Ademais, en Galiza, agravase o impacto polo peso do sector pesqueiro e agrogandeiro. Por termos moitas industrias electrointensivas, depender do comercio por vía marítima e estrada, polas carencias históricas en transporte público, pola dispersión poboacional e pola estafa das peaxes. E, sobre todo, porque desde a Xunta e desde Madrid toman decisións contrarias aos nosos intereses, como rebaixar os impostos a quen máis ten, permitir os privilexios do lobby eléctrico ou incrementar o gasto militar no lugar de atender outras necesidades. A situación é insoportável e non podemos permitir que o Goberno Central e a Xunta sigan de brazos cruzados. É necesario, a medio e longo prazo, impulsar un cambio estrutural na nosa economía que nos faga máis resistentes a este tipo de situacións. Mais é hora tamén de tomar medidas urxentes para que non haxa un empobrecemento drástico e non se pode agardar semanas para actuar. Por todo o anterior exposto, vou a ler os acordos, que son 10. O primeiro, demandar do Goberno Central a intervención inmediata no sector enerxético para controlar os precios da electricidade do gas, recortar os beneficios das eléctricas, impulsar unha tarifa eléctrica galega, medidas urxentes para a contención da crise da industria electrointensiva a través dunha tarifa estable que garanta prezos máximos a medio prazo e a prohibición os cortes das suministracións básicas de forma permanente, sempre que sexa por motivos económicos controlado e supervisado por servizos sociais. Demandar do Goberno Central a baixada selectiva do IBE dos alimentos básicos, os produtos do mar de higiene personal e femenina e o transporte público, a electricidade e o gas. Demandar do Goberno Central o incremento das pensións e dos salarios máis baixos até o 60% do soldo medio actual. Demandar do Goberno Central e da Xunta a reducción temporal das peaxes, dos impostos sobre hidrocarburos e doutros custos que afectan o transporte, así como a rebaixa dos prezos dos títulos de transporte público, tanto ferroviario como por estrada. Demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a protección do sector
agrogandeiro evitando a venda a perdas, impulsando a compra pública de pensos para garantir a suministración, impulsando axudas polo incremento dos custos de producción, singularmente enerxía e combustibles, demandar do Goberno Central e da Xunta de Galiza a revisión impositiva para unha fiscalidade xusta e redistributiva que compense a perda de poder adquisitivo dos sectores máis vulnerables, contemplando no IRPF a inflación e revisando os principais impostos para que pague máis que máis ten e así se distribúe a riqueza. Séptimo, demandar do Goberno Central a actualización do ingreso mínimo vital e da Xunta de Galiza a reforma da lei de 2013 do 27 de novembro de inclusión social de Galiza para garantir a compatibilidade e complementariedade da renda de inclusión social de Galiza, RISGA, co ingreso mínimo vital, así como axilizar facilitar a súa tramitación. Oitavo, demandar do Goberno Central a intervención pública no mercado da vivenda para facilitar o acceso da xente nova ás rendas máis baixas, poñendo a disposición das xuntas 2.735 vivendas da Sareb para se empregaren como vivendas sociais. Noveno, demandar do Goberno Central a revisión á alza das bolsas e convocatorias extraordinarias para proteger o estudantado máis afectado. E, por último, demandar da Xunta de Galiza o compromiso de non reducir as partidas de igualdade dos seus orzamentos, incrementar a contía das axudas contra a violencia machista, conforme ao IPC a aprobarse en máis dilación o plan de choque contra a pobreza en familias monoparentais, cun orzamento e calendario específico de desenvolvemento. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Ben, moitas gracias. É unha moción complexa, é unha moción destas que excede o ámbito puramente local, pero non por ela é unha moción que non nos afecte moito a todos. Fala do que deberíamos estar falando todos, non tanto do Madrid, da Panorama, ou de Bertín Osborne, ou de non sei quen está ahora de moda no Salseo, pero o que está pasando é moi grave. Lo que está pasando moi grave porque non ten fin. A suba de prezos que estamos a padecer as familias, a suba de prezos que estamos a padecer os autónomos, as pequenas empresas, dende fai un tempo, é algo nunca visto, é atroz. Eu creo que, bueno, podo me poñer de exemplo que son autónomo, formo parte dunha familia, somos 4 con 2 fillos, o prezo que pagamos a luz, pois é un 80% máis que fai un par de anos. O prezo que pago o gasoil para desplazarme no meu traballo é un 50% máis que fai un ano. Podería falar da cesta da compra, unha auténtica barbaridade, xa falamos de cuestións básicas, do de comer. E sen embargo, bueno, teñenos medio enredados, non? Inflación, IPC, prima de risco, TAE, TIN, PER, PIN, PAN, PUN, un montón de termos económicos que todos veñen a decir o mismo. Todos veñen a decir que os ricos cada vez son máis ricos e os pobres cada vez somos máis pobres. Esa é unha realidade que xa ninguén pode negar, é unha evidencia en case todos os lugares do mundo, pero que agora mismo aquí en España estamos sufrindo, da igual quen goberne. Tristemente teño que decirlo que da igual quen goberne, porque agora xa é obvio e creo que ninguén o pode negar, quen manda de verdade son as grandes empresas. Da igual, que este o PP, que este o PSOE, que estén os nacionalistas, que estén os falangistas, xa dá casi o mesmo. As eléctricas, os bancos, as constructoras, as empresas de telecomunicacións son as que toman as decisións e son as que poñen e quitan. Eu xa oín a todos os presidentes do goberno que últimamente aquí iban, que llevan meter mao ao tema das eléctricas, que llevan meter mao ao tema da luz. A luz é un ben necesario, a xente pasa frío cando non ten luz. Hai xente que ten auténticos problemas ou precisa da luz para vivir, para máquinas que os manteñen vivos. Esa xente vese negra para pagar cada vez máis o recibo eléctrico. Hai moitos negocios que non poden vivir sin a luz. Unha cafetería necesita luz. E cada vez están subindo máis o recibo. Pois todos os presidentes, o actual, insisto, non é por diferencia dos outros, dixo que íamos a pagar o mesmo do 2018. Eu convido cando queira que veña a miña casa e comparamos os recibos do 2018 e os que estamos pagando. Verá se é o mismo ou se non. Claro, o capitalismo salvaxe é o que ten. Non se pode intervir en nada, porque se fai é comunismo, e como as empresas grandes xa se encargan de decir que calquera medida socialdemócrata, socialista, progresista, para a pantalla está moi ben, pero na realidade nunca se levan a termo, pois estamos na situación que estamos e acabaremos o 70% da poboación en Cáritas, sexa ou non beneficencia. Esa é a situación que temos. Vou poñer un exemplo, porque me chamou moita atención cando estalou a guerra en Ucrania, que parecía que todo se disparaba, aquelo tomadura de pelo do aceite de xirasol e todo aquelo. Hai unha empresa senlleira na provincia de Ourense, que é Coren. Se non é a empresa máis importante da provincia, pois debe estar entre elas.
Resulta que Coren importa 50.000 toneladas o mes de cereal de Ucrania. O 50% do cereal que consume Coren, cooperativas orensanas, se non entendo mal o termo, vende Ucrania. E, mentres tanto, as nosas terras, os nosos montes están baldíos, abandonados. Calquera que estuvera fai 20 ou 30 anos nunha aldea, dáse conta de cal é a situación e como cambiou todo. E resulta que Coren trae 50.000 toneladas ao mes de cereal de Ucrania. Se alguén me explica económicamente como isto é rendible, máis alá de, lóxicamente, pasteleo de tú esto, yo lo otro, en vez de realmente pensar nunha economía circular, nunha economía de subsistencia que nos permitirá a todos pôr en valor o que temos, e sobre todo, claro, hai moitos intermediarios. Eso tamén sempre vai moi ben. De Ucrania aquí, seguro que paran moitos sitios as comisións, non? Que tan de moda están agora. A Sareb, é un escándalo. É un escándalo. O sea, acabamos de saber que este goberno remata a faena que empezou o anterior. A Sareb, por eso que non sabe, ese famoso banco malo, ao que foron todos os fondos inmobiliarios que non se daban sostido, que os bancos tiñan porque hipotecaron e hipotecaron con condicións inasumibles, cando reventou a burbulla no 2008, pois o goberno creou aquela Sareb, meteronse todos eses activos tóxicos, como lle chaman eles, que usan moi ben estas palabras para enredarnos, que no fondo é cousas que non valen a mitade do que realmente se pagou por elas ou dos cartos que deron por elas, e agora este goberno acaba de dar a xestión de 25.300 millóns de euros que saíron dos petos dos cidadáns, como que falábamos antes, a dous fondos boitre, Blackstone e Hipoges, ou Hipoges. Alucinante, alucinante. E, mentres tanto, que facemos nós? O City, o Madrid, o non sei que, vamos ver a panorama. Bueno, pois eu penso que a sociedade actual ou está narcotizada, ou profundamente, ou directamente somos, decidimos ser ovellas, porque o normal sería estar na rúa, o normal sería estar protestando, o normal sería estar facendo presión para que isto freara, porque ler o que se lea aquí dá medo. E cal é o problema? Que isto non vai parar hoxe, porque, como digo, o capitalismo non ten límite. Cando se remata? Os ricos queren máis. En canto poidan exprimir, van exprimir. Cando vai rematar este círculo? Pois probablemente nunca, porque rematarán nuns sitios, empezarán outros, e agora hai mercados emerxentes, Brasil, China, non sei que, e pasaremos España en breve a ser terceiro mundo e a vivir en corralitos. Ese non o tempo. O texto da moción, ímolo apoiar basicamente porque alguén fala de facer algo. Podemos non estar de acordo con todo, pero que si temos claro é que hai que facer algo. Non se pode seguir dando para adiante e temos que deixar de ser ovellas xa e temos que empezar a facer valer os nosos dereitos. A ver se conseguimos alguna cousa. Gracias. Sí, bueno, estamos completamente de acordo en pedir todas as ayudas necesarias a todas as administraciones que se tengan que pedir. Vemos que cada vez pues el dinero cuesta menos y el poder adquisitivo de las familias es cada vez menor. Ya no hablemos ni siquiera el poder de ahorrar algo, es que no tienen capacidad de ahorro, no tienen capacidad de adquisitivo, cuanto menos de ahorro. Tenemos los peores datos de inflación de los últimos casi 40 años. Cada vez más a las familias le cuesta más y más llegar a fin de mes. Y creemos que es el momento de ayudar tanto a la familia como al tejido empresarial a afrontar esta situación, pidiendo a todas las administraciones los esfuerzos que hagan falta, sea la Junta, sea el Gobierno Central, sea todo. Todo lo que se ha hecho está bien y se puede hacer muchísimo más, y hay que hacer muchísimo más. Tenemos que dejar de estar mirando para otro lado. No podemos conformarnos con, como diríamos en mi tierra, con cantar a ritmo de merengue, eso que dice de que el coste de la vida sube otra vez y el euro que baja ya ni se ve, que la gasolina sube otra vez y el euro que baja ya ni se ve. Entonces, apoyamos completamente y pedirle a todas las administraciones todo el esfuerzo que haga falta para poder apalear esto. Nada más en la primera intervención. Ben, bo día a todos e a todas. Nada, antes de nada, dicir que esta moción que estamos a tratar pues, xa quedou desfasada ou é anacrónica, logo das medidas adoptadas polo Goberno do Estado. De feito, o BNG xa presentou esta moción en moitos concellos de Galicia durante o mes de marzo, e agora pois estamos en maio. O decreto aprobado hai uns días, tamén co apoio do BNG,
deixou un claro exemplo de como hai partidos políticos que se unen para dar unha resposta á crise buscando justiza social e igualdade, e outros siguen tamén instalados, aínda instalados, no canto peor mellor. Ademais, quero recordar tamén os efectos que xa tivo neste mes de abril, que a maior baixada da inflación nos últimos 35 anos. Na moción que presenta o BNG propóñense unha serie de medidas no eido da enerxía. Pois ben, acábase de aprobar unha serie de medidas que van nesta línea, como é o desconto de 20 céntimos por litro do carburante, a prohibición de incrementar o prezo do gas máis do 5% por trimestre, ou mesmo axudas directas por valor de 500 millóns de euros para a industria gran consumidora de enerxía. Ademais, a previsión da baixada do prezo da electricidade logo do logro da creación da Illa Ibérica Energética tamén apunta a que vai ser moi relevante. Tamén se fala na moción da protección do sector agrogandeiro e do marítimo pesqueiro. E para o primeiro xa van unhas axudas por valor de 362 millóns de euros e para o segundo de 68 millóns. Ademais, o transporte de mercancías e pasaxeiros contará cunha axuda de 450 millóns da que tamén se fala nos acordos. Acordos que ademais solicitan actualización do ingreso mínimo vital. Pois ben, o documento aprobado no Parlamento do Estado xa recolle tamén unha suba do 15%. En canto á problemática da vivenda, podemos estar de acordo en dar unha finalidade social ás vivendas da Sareb, pero a nosa preferencia é que pasen a disposición dos concellos nas que se atopan, en moitos concellos de Galicia, incluso pois, os partidos de Esquerda se xuntaron para facer unha petición similar, que coñecen os concellos, son os que coñecen de primeira man as necesidades das súas veciñas e veciños. Ademais, sobre dicir o que ten pasado con estas vivendas nos últimos anos. Por certo, neste eido tamén se aprobou unha medida que limita o 2% a revisión dos alquileres. En definitiva, estamos de acordo con alguns puntos e ideas, aínda que na súa maioría consideramos que o Goberno do Estado xa deu pasos adiante moi necesarios, aínda que cabe ser sempre ambiciosos na protección social, para paliar a situación de emerxencia que estamos a padecer. E aquí tamén aproveito para recordar a incompatibilidade, a farsa que é coller un luns e solicitar unha baixada drástica de impostos e o martes solicitar paquetes de axudas millonarias. E, por certo, este plan de choque do goberno supera os 6.000 millóns de euros, polo tanto, pois, penso que é ambicioso e que, pois, en gran parte, logrou xuntar, como digo, a gran parte do arco parlamentario do Estado e que seguramente haxa que seguir traballando neste eido, pero nos datos, nas propostas que se fan na propia moción, penso que xa houve unha resposta contundente e que, como digo, pois, agardamos que siga a ter os efectos de baixada da inflación que conseguiu ter xa durante este mes de abril e que o FMI tamén apunta de que vai ser, neste caso, calcula que España vai corregir a alza da inflación ata 2,7% a finais deste ano e o 1,3% en 2023. Ademais, tamén dun incremento do crecemento do PIB para 2022 do 4,8% e do 3,3% para o vindeiro ano, moi por riba da eurozona. Co que isto que quero dicir? Quero dicir que tampouco se pode facer, sendo conscientes da crisis e das consecuencias que está a ter na poboación, pero tamén penso que temos que ter un horizonte de optimismo de cara aos vindeiros anos e que esa confianza tamén se ten que trasladar ás empresas e a outros sectores para que a economía, pois, neste caso, estatal, que onde se toman parte das decisións, teña, pois, ese futuro que todos agardamos que mellore tamén as condicións dos españoles. Nada máis nesta primeira intervención, moito gracias. Sofía. Grazas, alcalde. Por favor, ben, sí, vou a ser breve. Decía o señor Fernández que o BNG presentou a moción en marzo. O BNG presenta a moción e presentará mentras estemos vivindo a situación que estamos vivindo. Eu penso que en marzo era máis barata a cesta da compra. En marzo, porque se seguimos así, sigue subindo todo desmesuradamente. Entonces penso que a moción podese presentar todos os días. Mire, sí, é certo que o Goberno Central adoptou medidas, pero non son suficientes. Non son suficientes. E fala vostede dos 20 céntimos. A ver, é unha medida que, claro, é como unha tomadura de pelo, porque, vale, temos un desconto de 20 céntimos, pero suben o precio 30 céntimos, entonces non estamos igual, sino todavía peor. E é que, ademais, o barril do petróleo non está en prezos de máximos históricos, entonces é todo tan surrealista, pero, claro, de onde nos sale? Pois sale dos nosos petos. Entonces, por eso pedimos reformas importantes,
E hai que ir o cerne da problemática, porque de que vale o desconto dos 20 céntimos, pero é que as empresas siguen tendo beneficios pois indecentes. Entón, claro, si nos conformamos con unhas medidas suaves, pois nunca acabaremos de solucionar os problemas que temos. Que é imprescindible a revalorización das pensións? Hombre, por favor, e máis no país no que vivimos, e máis concretamente na provincia na que vivimos. Entón, penso que as medidas son urxentes, que son máis necesarias que nunca, e que o Goberno do Estado e a Xunta pois teñen que ir máis alá e teñen que adoptar medidas de maior calado pois para tallar as consecuencias desta situación. Nada máis, moitas gracias. Vale, moi rápido. Diego, repítame se entendín eu ben. Deuse a maior baixada de inflación nos últimos 30 anos? Entendí. Cando? Donde? No mes de abril. No mes de abril. Vale, bien. Primeiro, se deu tal baixada, que non sei onde tengo dato porque eu estou buscando por aquí e non topo por ningún sitio, é porque estábamos no piso máis alto. É dicir, se vostede sube a un primeiro piso e se tira, só cae un piso. Se sube ao séptimo e se tira, é a maior caída da historia. Claro, é unha baixada, lógicamente é unha baixada. Eso que nos está pasando. A realidade é que a maior subida da inflación dos últimos 30 anos, ou perdón, dentro do ano 85, é dicir, creo que son 37, e a de agora, que está no 9,8%, ese é o último dato. Despois, a partir de aí, é que eu a veces escoito falar, e lembrame, vostede é moi novo, pero a miña xeración lembrará, non? Aquel Antonio Zores que salía nun 2-3 que falaba de xeito inteligible, non decía nada e tal, e acababa dicendo, no, hija, no. Pois isto é o mesmo, dixo un montón de conceptos abstractos, absurdos, e a realidade é a que? A realidade é que as familias seguimos chinchando, a realidade é que, así, 20 céntimos de bonificación na gasolina, pois leo yo, bueno, primeiro vou llego da inflación. España cerrará 2022 con una inflación media que rozará el 7%, la más elevada con diferencia de los países desarrollados. Esto es dato, aquí leído, a mí no me escribió nadie ni me estoy inventando, dato. O da gasolina, noticia de hoxe, el precio del diésel vuelve a superar los 2 euros por litro y se come la bonificación del gobierno. ¿De qué estamos falando? ¿Qué vimos a pintar aquí? A xente que nos está vendo, a xente que vexa o pleno mañá, tira, que me están contando esta tropa? Que non dou pagado a luz? Que dixo o presidente do goberno que iba a pagar o mismo que no 2018 estou pagando doble? Que estamos contando? Bueno, é que de verdade, só hai unha realidade, podemosla disfrazar do color que queiramos. A situación está moi mal, moi mal. E o goberno tomou medidas absolutamente insuficientes, porque de pouco vale ser 20 céntimos ao final, están nos levando as empresas petroleiras, que están no lote, cos bancos e cas eléctricas e con tal, non está repercutindo nada no usuario. Digo eu que teño que botar gasolina todos os días, como a quen di, para ir traballar. E eu, fai ano e pico, botaba o diésel a pouco máis dun euro e agora teño que botarlo a 2 euros. E se desconto os 20 céntimos, sigo pagando un 80% máis. É que, de verdade, as trampas ao solitario xa cansa, porque non imos a ningún sitio así. A maior baixada da inflación en 30 anos. Bueno, de verdad, claro, sí, así, con eses discursos, esas cousas, claro que imos ben. Miren, teme que explicar no segundo turno da Sareb. A nosa preferencia que pase aos concellos. A noticia que está publicada, eu non o vin en un diario oficial, pero está publicada e contrastada, é que o goberno lle cedeu a xestión a 2 fondos buitre. Acabo de dar o nome, Blackstone, e non lembro ahora o outro. A 2 fondos buitre. É dicir, non está falando con vostedes, nin os concellos. Vostedes agora terán que tratar logo con eses fondos buitre. Será o que teñan que facer. Entón, bueno, explicarame cal é eso de que a preferencia que pasen os concellos e como se vai facer. Porque entón o que está facendo o goberno central vai nunha liña e o que vostedes non está contando vai noutra. Insisto, deixemos de enganarnos, como facemos cos orzamentos, como facemos cun montón de cousas. Non hai nada peor que intentar maquillar e meter a merda debaixo da alfombra, porque chega un momento que tropezamos. Acumúlase tanta merda debaixo da alfombra que tropezamos, e iso é o que nos está pasando, que nos enganamos a nos mesmos, porque o meu partido está ahora. Se estuvera esta moción, se presentara fai 3 anos ou 4 con Mariano Rajoy no goberno, vostede diría xusto o contrario. Entón, nin blanco, nin negro. É dicir, temos que pensar o que está pasando de verdade os cidadáns que nos están vendo. Iso é o que hai que pensar. E a partir de aí, traballar no resto. Pero decir a xente que isto está de puta madre, que isto é Hollywood, pois a moita xente podo entender que lle moleste. Nada máis. Moitas gracias. A ver, moi breve. O sea, la verdad que moi breve, porque vamos a apoyar la moción. É verdad que non hai peor ciego que el que non quere ver. Si
queremos disfrazar y maquillar la situación para decir que se está de maravilla, que recuerdo aquella frase de que éramos la Champions League de las economías, pues perfecto, queremos maquillarlo, pues adelante. Lo que sí tenemos que tener es un poquito de autocrítica y aún sabiendo que es nuestro propio partido el que está cometiendo los errores, saber decir sí, se pueden hacer las cosas mejor y hay que hacerlas. Simple y llanamente eso. Así que nada más que decir. Gracias. Nada, para rematar brevemente, decir que aquí estamos votando unha moción, un concepto de ideas. Aquí hai unha serie de propostas que se fan, yo que estou dicindo que hai moitas propostas que xa foron respondidas no decreto que se aprobou. Punto un. Punto dos. Digo, este de onde saco datos? Saco do INE, do Instituto Nacional de Estadística, que di que a inflación pasou do 9,8 en marzo, 8,4 en abril. Do sétimo piso ao sexto, sí. Por eso digo que claro, a última baixada nos últimos 35 anos. Claro, claro. Dato objetivo, pero omitiu que era maior subida. Falar, vale, vale, Diego, pero está mentindo. Cando non lle convén, non deixa falar. Ben, ben, nada, nada, vale. Pode falar o que queira. E digo, non facan demagoxa con que nós estamos dicindo que isto está perfecto. Nós estamos dicindo que está, hai unha crisis, que se están tomando medidas e que hai que tomar moitas máis. Pero estamos dicindo que as medidas que van na proposta, que non é para nada o que, do que están a falar vostedes, porque a proposta que está aquí escrita, e o que vamos a votar. E nós podemos estar de acordo que se poda subir a fiscalidade a grandes empresas, que sobre todo aquelas que tuveron unhos beneficios exagerados, e outra cousa é a maioría das medidas que propoñen esta moción. É como cando falaba da Sareb, o dicía, porque na moción, se a leeron, di que pase a autonomía. E nós estamos dicindo que pase os concellos. Eso que estamos a dicir. E xa pasou o fondo do buitre. Bueno, pois as cousas teñen que estar claras e temos que falar do que veñen nas mocións e nas propostas. Non falar do que queramos ou de facer demagoxa, nin dicir que nós dicimos que todo estaba perfecto porque todos somos conscientes de que a situación é mala, pero estamos dicindo que ten que haber un horizonte e estas medidas que se acaban de aprobar de protección social en plena crisis, que en outras crisis non se fixeron, pois están axudando a moita xente. E temos que ser xustos en recoñecelo, a pesar de que somos conscientes de que isto é un camiño longo e que vai haber que tomar outra serie de medidas por parte do goberno. E hai un goberno que neste caso, pois este forma parte do Partido Socialista Podemos, efectivamente, e que tomou unha medida que foi apoiada, como digo, por un amplo abanico de partidos no Parlamento do Estado, co cal, eso responde e satisface gran parte do que se solicita aquí. Que hai que ser máis ambiciosos? Sí, pero o que di aquí, a gran parte, xa está respondido no decreto que aprobou o Estado hai uns días. E iso é o que temos que falar. Nada máis, moitas gracias. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Ah, bueno, espera, claro. ¿Favor, vosotros en contra? Sí, en contra. Bueno, hay empate, segunda votación. ¿Qué haría? La segunda votación, votos a favor y votos en contra igual. Tenéis que votar otra vez. Mayoría simple se aprobaría. Sí. Segunda vamos. Votación, porque hay empate. Son los mismos votos en contra que los votos a favor. Correcto, no se encuentra otra vez. Se va a repetir a favor otra vez. Sí, bueno. Segunda votación igual. Supone, ¿no? Claro, el voto de calidad del alcalde. ¿Tú estás seguro de eso? Sí, sí. Vamos a ver.